vimos que chegou ás ruas do noso país o bus transfóbico que incitaba o odio, e despois vimos outro bus que viña a dicir que o PP roubaba, como se os galegos non soubésemos. Entón, desde Galiza Nova, pensamos que o mellor xeito de iniciar a nosa campaña que facendo o noso propio bus para reclamar unha zona de baño pública no río Miño. A mocidade de Lugo está farta de que lle digan todos os anos que este ano vai, entón nós comezamos esta campaña agora con un reparto para reclamar que se faga xa dunha vez, porque a mocidade ten que estar indo a outros sitios para desfrutar dunha solución que debería estar aquí feita xa antes de hai ben tempo. Recordar que no 2009 foi o propio BNG quen propuxo que Lugo tivese unha zona de baño. Lembrar que, a pesar de que o goberno municipal ten dito que a Confederación Hidrográfica lles poñía problemas, en realidade era que o Concello nunca solicitara ningún tipo de permisos para poder levar a cabo, non? Entón o que vemos é que non hai vontade política, entón nós imos seguir pelexando para que Lugo conte cunha zona de baño para que os veciños e veciñas de Lugo poidan usar esa demanda de tantos anos.